Conselleira de Política Social, deputadas de Educación e de Cultura da Deputación da Coruña, alcaldes de Rianxo e da Pobra do Caramiñal, concelleiras de Boiro, da Pobra do Caramiñal e de Portodosón, tenentes de alcalde e membros da Corporación Municipal de Ribeira, exalcaldes desta vila, arquitectos e constructores desta infraestructura, representantes do tecido social, cultural, artístico e económico de Ribeira. Benvidos e benvidas a este auditorio municipal que hoxe abre as súas portas. E hoxe é un día especial para Ribeira. Atopámonos aquí para inaugurar este novo auditorio municipal, un espazo que será un lugar de encontro para a arte, a cultura e a creatividade do noso concello. Este auditorio, ademais de contar con esta maravillosa sala, posúe tamén unha sala polivalente para 120 persoas, un local de ensaio, amplos camerinos e varios espazos de almacenaxe de enseres. Está dotado tamén con novas tecnoloxías e neste último ano conseguimos implementar melloras tamén no seu equipamento escénico para que pudera acoller todo tipo de actos: teatro, circo, danza, música, cinema e un longo etcétera que poderedes ir descubrindo ao longo de toda a programación que temos organizada para estas jornadas inaugurais e moita máis que ha de vir. Sabemos que o custo desta infraestructura incrementouse con respecto aos proxectos iniciais, pero tamén creo que é momento de mirar cara ao futuro, para que podamos converter ese gasto nun verdadeiro investimento beneficioso para todos e para todas, facendo ademais o mellor eficiencia posible, porque este auditorio é voso, é da poboación de Ribeira. E agora sabemos tamén que temos ante nós unha responsabilidade difícil, un reto de enorme responsabilidade, que é dotar de contido este espazo para que sexa un motor de dinamización da vida cultural, social e tamén económica do noso concello. Estou seguro que co paso do tempo a programación do espazo será un referente cultural, non só no municipio ni na contorna, senón que será un espacio de referencia en todo o país. Porque Ribeira ten a sorte de contar con un amplo tecido cultural, creativo e dinámico, que precisaba dunha nova infraestructura que estivera á altura das súas necesidades. E por iso sei que este auditorio albergará espectáculos de primeiro nivel, con calidade e diversidade, programado por o seu tecido social local. Pero tamén nos vai a permitir acoller espectáculos que ata o momento non podíamos ter en Ribeira, como esa orquesta sinfónica ou esta orquesta de cámara galega. Nese sentido, estamos dentro do goberno municipal traballando para vos, para que atopedes aquí un espazo onde gozar e compartir experiencias únicas e inolvidables. Como alcalde, son un firme defensor da cultura, non só porque creo que enriquece as nosas vidas, senón tamén porque é unha poderosa ferramenta de desenvolvemento económico e social. E digo isto porque creo que cunha programación axeitada poderemos atraer persoas de outros municipios, dinamizaremos o comercio local e atraeremos tamén un turismo de calidade. Queremos que o noso auditorio sexa un referente en cada evento, se convirta nunha oportunidade para demostrar esa vitalidade e o talento que ten o noso país e a rica cultura galega. E como vos dicía, hai Manaco, Ribeira ten hoxe unha cultura moi dinámica, e iso é grazas a moita xente a título individual e tamén a centros de entidades a título colectivo. Pido desculpas por adiantado se non nomeo a alguén ou alguna persoa que poida quedar atrás. Pero non podo nomear a todo o tecido social, cultural, educativo e artístico que hoxe nos acompaña aquí por falta de tempo, pero agardo que os que estades presentes e todos os que vos precederon nos vosos cargos de responsabilidade teñades e sintades esa gratitude que vos damos hoxe aquí. Permitídeme que si nomé a varias entidades que hoxe xa non están con nós, como por exemplo a Coradoiro, a Orquesta Municipal de Aguiño, a Banda Municipal de Música de Ribeira, o Cineclub do Rubeiro ou o Grupo do Teatro do Círculo Mercantil, porque esas entidades foron capaces de crear, de promover e de estimular a cultura nun municipio no que apenas había equipamentos ou apenas había investimentos culturais. A súa dedicación, esforzo, a ilusión e, sobre todo, a súa enorme valía
permitiron e convertiron a Ribeira ser un referente en cultura. E do mesmo xeito tamén podo nomear a Tuto Vázquez, Manuel Ayaso ou Madalena Bringas, pero tamén a novos embaixadores culturais como son Susana San Pedro, Kiko Cadaval, Fran Sieira, Tonito de Poi, Javi Maneiro ou Aida Carrillo, entre outros moitos. Quero agradecer tamén ao equipo que me acompaña no goberno de Ribeira, dende os tenentes de alcalde até os concelleiros e concelleiras, por esforzarse para que Ribeira sexa un lugar mellor. E, por suposto, tamén a área de cultura, que fixo un verdadeiro esforzo para que teñamos esta programación de primeiro nivel. E, por último, non menos importante, idesme permitir que dea un agradecemento especial a todo o persoal técnico do Concello de Ribeira, non só polo seu traballo especialmente difícil nesta última semana, senón tamén por todo o traballo que conseguiron ao longo destes anos para crear esta infraestructura. Hoxe, coa inauguración deste auditorio, damos un paso adiante e agardo que os eventos que aquí se celebren nos lembren a importancia de investir na cultura. Moitísimas grazas por acompañarnos aquí. Viva a cultura e viva Ribeira!